Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Xa estamos de volta no Verán, Verán, e a verdade é que despois dunha hora de programa, a min, como que me está entrando a fame. Ben coñecidos son eses pementos que pican unhas veces e outras veces non, pero dos que agora lles imos a falar non teñen nada que envexarlle nin en calidade nin en sabor. A festa do pemento de Arnoia, de indicación xeográfica protexida, tivo lugar a pasada fin de semana e ata alí se desprazaron os nosos compañeiros de Telemiño. Amigos e amigas do Verán, Verán, xa estamos en Arnoia para celebrar xunto cos seus veciños a festa do pemento. Eu convidovos a que vos quededes comigo a saborear esta delicia en verde. Fai touriñán por Arnoia, logo? Pois invitáronme a vir, como se chama, pregonear a festa do pemento. Eu creo que o importante é que me invitaron a vir á festa porque nunca estivera. E encantado, a verdad que o sitio é estupendo, o tempo está maravilloso e eu, se me chaman para traballar, cóstame máis, pero para vir de festa non teño problema ningún. En que se diferencian estes pementos co resto de pementos que podemos degustar por Galicia adiante? Bueno, non sei, dicen que é o clima, esta é outra forma, isto é un pimiento pois que, e eso agora pois o pimiento da Arnoia tiña que ser todo así, solo con 3 canales. Jaime, ti es parte da organización da festa do pemento que se ven celebrando creo que desde 1980, non? Uxe, este ano é o 36 aniversario. En que se diferencian? Garda algunha similitud desde o ano 80 hasta hoxe que xa pasaron 35 anos? Non, aquí tratamos de cada ano mellorar e cos forasteiros que nos veñen visitar que sexan o máis que vayan o máis contentos posibles. Que vos tiñen que estar os pementos para non deixar ningún. Sí, boísimos, boísimos. De onde son? De aquí, de Ourense. Ah, vos todos sois de Ourense? Sí, somos de Ourense. E cantos anos levades vindo a esta festa? A primeira vez. É a primeira? A primeira vez, E que vos está parecendo? Moi ben, o sitio precioso. Eu son fiel da festa do pemento de Arnoia, este ano me vin aquí de vacacións, porque non estou vivindo aquí, e dixen, bueno, visita ineludible festa do pemento de Arnoia. E o trouxen el comigo dende Austria. Dende Austria. Exclusivamente para a festa do pemento. Vai máis ser un pouco complicado comunicarme eu con el, a ver se nos podes dicir que lle pareceu a el o pemento de Arnoia. What do you think about the Arnoia party? It's great, a lot of people and they really seem to enjoy it, and I really like the feeling of all the tradition here and all the good food, it's great. Bueno, di que hai un montón de xente que lle encanta o ambiente que hai, a música, parece que hai un sentimento de apego moi gastronómico, bueno, e que a xente realmente está orgullosa do produto e da gastronomía que temos aquí. Toca despedirse xa e non o podemos facer con mellor sabor de boca. Hasta a próxima, Galicia. Sabían vostedes que os vikingos invadiron Galicia aló polo século IX despois de Cristo? A pesares de que a súa pegada foi puntual, estiveron na nosa terra ata o século XI en diversas ocasións, e foi nese momento cando comezaron a chegar os primeiros peregrinos nórdicos a Compostela. Se queren vivir na súa pel como era unha invasión e conquista vikingas, non perdan esta reportaxe. Terra vista! Alá ao lonxe vese Catoira! Aí! Amigos festeiros, estamos chegando a Catoira no noso galeón vikingo. Hoxe, espéranos unha longa noite rodeados de vikingos. Imos aló! Estamos en Catoira na festa vikinga e vamos a romper con todo! Esta noite en Catoira desembarcaron hordas vikingas a raudales, como a que temos aquí. Vos sabedes onde vos metestedes? Estades seguros onde estades? Por que berrado están? Porque somos vikingos! Boas noites.
Hola, buenas noches. Esos cornos. Son de mi mujer, que está buenísima y no se puede resistir a las tentaciones. A ver, Manolo, pero esta talla non é a túa. La mía no. Que vas facer, Pac? Tomar un pouco leite. Pouco leite? De cabra. A ver, como toma o leite? A ver, enséñanos aí. Paco, hola, tío. Hola. Oye, estás un pouco cheo de viño, ¿eh? Bueno, un poco. Sí. Son muchos los kilómetros que me he hecho. Llevo 7 años viniendo y vengo desde Alicante. Desde Alicante ata Catoira. Hasta Catoira, 7 años llevo viniendo, seguidos. Eso quiere decir que o pasas mal aquí, ¿verdad? Muy mal, sufrir nada más. Yo esto no... vengo por compromiso, si no, no vendría. É a primeira vez que veñen eles. Sí, eles son de fora. Pero este xo temos bañado, ¿eh? Sí, acabámoslo de bautizar, non? E como se bautiza logo aquí a xente? No, a mí no, Como te bautizaron? Como me bautizaron? Con media botella de viño, amigo. Pero eso é bo para a piel, non? Sí, é máis para o pelo, a ver se me medra. Pero aquí en vez de chover agua, chove viño. Chove viño! A morea! A morea! Bebe aí. Amigos, xa vedes que aquí en Catoira o viño non falta. Imos queimar Catoira, carallo! É noite de desenfreno, noite de pecado, noite vikinga! Eses cornos arriba! Hola Raquel, como podes ver encontrámonos en Catoira e temos aquí ás nosas costas centos de hordas vikingas que se están aproximando a Catoira. Que pasará? Pois nun intre, ímolo ver. Estamos aquí cos que reciben os vikingos. Vos que sodes? Somos romanos. Bueno, e como levades isto con estas hordas de vikingos entrando aquí en Catoira? Gracias a estes vikingos tivemos que retirarnos hasta o Imperio de Oriente. Ali sobrevivimos durante varios anos, varias centenas de anos, e agora volvemos a retomar o que é o noso, axudando aquí a xente do povo, como ten que ser. A ver, espera, recién chegado. A ver, acabo de chegar aquí damos el tope. Entonces xa tenemos. Catoira vale un imperio. Aquí non se pode vivir outra cosa mellor que... E agora que os vikingos xa tomaron Catoira, que imos facer? Eu penso que é o momento de firmar un acordo de paz para levarnos todos ben e que todo isto siga para diante hasta o ano que ven. Bueno, e sobre todo que viva Catoira, non? Eso é, que viva Catoira. Unha carreira moi especial polos seus protagonistas, un lugar que demostra que no interior tamén hai praia e unhas vistas que deixarían sen alento a calquera que pasase por ali. Que non saben do que lles estou a falar? Pois estean moi atentos a esta reportaxe dos compañeiros de Tele20 Chantada. Hoxe estamos no Concello do Sabiñao, onde acudimos para asistir á gran carreira de burros, un dos eventos tradicionais das festas de Escairón. Pero antes decidimos parar no Mirador do Cabo do Mundo, un dos lugares emblemáticos e máxicos da Ribeira Sacra. La carreira de burro. Atopámonos xa no Campo da Lama, en Escairón, convertido por un día nun hipódromo para celebrar a 64 carreira de burros de Escairón. Desexámoslle toda a sorte aos participantes que están a piques de saír. Preparados, listos, ya, suerte. Gran final. Gran final. Vamos allá, los burros. Un aplauso. Moito burro, e burros tamén, Cada vez hai máis xente, máis burros, claro. Que antes participábamos nosos pais. Claro, meu xa ganaron a copa. De onde veñen vostedes? Están preparadas para este hipódromo de Sabiñao? De Monforte. Puxemos no GPS Ascot e Escairón parecíase moito, aparecimos aquí.
Enhorabuena. Gracias. ¿Cómo te llamas? Igoch. ¿De dónde vienes? De Urduliz, del País Vasco. ¿Primera vez que participas en una carrera de burros? No, ya llevo 6 años, el 7º es este, porque salí el último y me costó pasarles. ¿Qué te parece este circuito? Moi bonito. Despois da velocidade no campo da Lama de Escairón tamén se mide a forza co tiro de corda por parroquias. Xa levamos 3 anos repetindo o título. Non hai nadie que nos dé feito frente. Todos se entrega Joaquín Alcalde de Sabiñao. Ese aplauso. Acabamos de aterrar agora mesmo na Praia da Cova con ganas de darnos un baño, pero antes vai nos contar Antonio como é que está hoxe a auga. A auga está moi boa, eu ayer estuvemos nas piscinas de Ourense e está máis quente aquí. Que tal estaba a auga? Está bien boa, é bien fixe estar aquí na Xira, na agua, Lourdes. E no noso terceiro programa queremos aproveitar a ocasión para darlle voz a persoas que habitualmente non están nos medios, pero que sí que teñen unha chea de cousas moi interesantes que contarnos. Hoxe está con nós Juan de Dios, unha persoa que para todos os que non o coñezan na casa, que debería ser o habitual, estivo durante 10 anos construindo unha locomotora a escala de maneira totalmente artesanal. Moitas grazas por estar esta tarde con nós. Moitas gracias. Conteme un poquinho, como decidiu vostede facer unha locomotora? Porque claro, que se lle pasa a un pola cabeza? Esta era unha ilusión que tiña de rapaz xa. De chaval pequeno, gustaban as máquinas de tren, iba a mirarlas á estación cando arrancaban, que era un espectáculo. O ver arrancar unha máquina do tren, ese é un espectáculo, destas de vapor. E iso quedache grabado, cando eres maior e tes certos conocimientos, tratas de poder facer unha reproducción como esa, para deixarlle á familia, a posteridade, unha constancia de como eran os medios de comunicación de algún tempo. Porque a máquina de vapor foi o motor do mundo inteiro. Ou non? Penso eu. Porque claro, o que acaba vostede de darnos unha pista é que para facer unha locomotora como esta o que hai que saber moitísimo de trens. Hai que ter... No, eu non sabía nada. Non? Nada. Eu tiña un primo que é ferroviario, estaba en Bilbao, e dixen, oye tú, a ver cando día me traes algo que me dea unha pequena información para poder facer unha máquina do tren, porque eu tiña ilusión por facela. E un día chegoume cun libro, e truxo, collín certos datos, quedeime con eles, como eu son mecánico, logo o resto xa o fun desarrollando a base daquilo, xa vas desarrollando outro. A todo isto, faz unha peza, non che sala a primeira, tes que tirar con ela, pero xa che dou luz para facer a segunda e che salga como ten que salir. Porque ademais vostede xa nos adiantaba que esta é unha locomotora de vapor, supoño que sería moi diferente de construir unha destas a unha das que temos agora mesmo, que son moitísimo máis modernas. Esta máquina foi a primeira que veu para España, viñeron 20 pezas para España da Glasmogel de Inglaterra para transporte de pasajeros. Desarrollaba unha velocidade de 90 km por hora. Que hoxe en día parécenos de risa. Sí, pero cando era chaval 90 km por hora, decían os que andaban en moto que casi non se respiraba. E respiras a 200. Bueno, entón a súa está feita de vapor, pero de que máis está feita? Polo que nos vemos, metais, contenos un pouquiño. Os metales son metales nobles todos. Aceiro inoxidable, bronce, fundición, as llantas leva... Aquí hai moitos mecanismos interiores que non se ven, que están ocultos, pero que funcionan. Que os motores son estos, leva dous, un a un lado e outro a outro. Cando un tira para adiante, o outro empuxa para atrás, e fai este xogo. O que pasa é que hai que sincronizalos tan ben, que senón, aquí estamos falando de décimas de milímetros, en esta peza. Como haxa un pequeno asincronismo, xa non vai. E claro, tanto traballo, levoulle a vostede 10 anos rematala. Tiña terminada e non andaba. E xa pensou que eso xa non servía? Non, sí, eso pensaba, non. Pero deixala quedar, descansas, logo volves outra vez con ela,
e tes un día desos iluminados que lle das co fallo, a ver se me entendo, porque aquí hai moitas pezas. Aquí hai 400 pezas metidas, feitas á man todas. Bueno, pois eu creo que agora o que quero é vela funcionar, porque o caso é que isto non é só de exposición, porque tamén funciona. Tenlle unha vía e todo, Sí que funciona, ademais de que maneira, teño unha vía que ten 3 metros de largo por 2,80 de ancho. E colle unha velocidade que non creas, Bueno, pois eu agora quero vela funcionar, que hai que facerlle? Non hai problema ningún. A ver... Vamos a poñela a funcionar, non te preocupes. Claro, vostede vai para aí porque esta locomotora necesita un maquinista, non? Claro. Agora baixamos a velocidade, se queremos. Relantizámola. E mira todos os mecanismos. Mira por diante, ti mira de frente por diante, mira que cousa máis bonita. Claro, vemos como se moven todas as pequenas pezas, as rodas. Vamos, que non lle falta de nada a esta locomotora. Maravillosa. Quedo abraiada, de verdade, do que se pode facer con tesón, porque o que está claro é que vostede fixo isto con tesón e con moitas ganas. Cando tes unha cousa metida na cabeza, hasta que a logras non paras. Ou si? Non, por suposto, non se pode. Entón, claro, non te podes acobardar ante nada. Os traballos canto máis difíciles, máis te ilusionan. Ou a min, polo menos. Bueno, e agora que chegou o AVE a Galicia, adaptámola a alta velocidade ou quedámonos co antigo? Non lle cambio polo AVE. Non lle cambio por unha máquina do AVE. E dígame, este tipo de pezas son apreciadas polos coleccionistas, véndense ou vostede queda con ela para sempre? Estas cousas non se venden, filla. Este é o orgullo da familia, ou non? Claro, porque ademais, esta locomotora ten varias medallas. Ten 3. Conta un poquinho onde se consiguen esas medallas. Vamos a ver, na Casa da Cultura en Villa García, no 2006, presentina tal cual está ahora aquí. Levou a medalla de ouro, o especial. É un concurso internacional. Veñen pezas de Inglaterra, de Portugal, de Barcelona, de toda España veñen a expoñer, non? Despois, no 2008, fixenlle a vía e puxen a andar en vía. E máis, puxenlle o furgón, porque isto leva un furgón que era a carbonera que lle chavaban. Claro, non vai ir a locomotora sola, non? Claro. Volveron a dar medalla de ouro outra vez. E despois, no 2010, fixenlle un vagón de pasajeros con asientos, luz, en inós, todo o material preparado, e funcionan, vía, un tren completo. Bueno, eu creo que é maravilloso, pero agora que xa está rematada, vostede aventuraríase a facer algo máis? Pensa facer máis cousas ou deixámolo aquí e ímola perfeccionando? Teño outra a medio terminar. Que pasa que leva unha temporada parada, pero se está medio, xa prácticamente está... Bueno, unha afición, pasión... Diferente, outro modelo distinto, pero sí. A verdade é que é increíble, eu quedo abraiada con unha locomotora como esta. Moitas grazas por estar hoxe aquí connosco. As gracias para vos. A verdade é que conocer este tipo de, chamémoslle, inventos adaptados ou adaptación de inventos xa feitos e que se fagan en Galicia é toda unha honra para nós saber que levan encima medallas de ouro. Home, claro. En Coruña, en Monte Alto, ali en Monelos, fun a unha exposición tamén, e deron unha medalla de plata. Competín con a base naval de Marín, ou de Ferrol, presentaron un barco grande, bueno, un medio chanchudo. Canova levará o ouro. Bueno, pois moitas gracias, de verdade, Juan de Dios, por estar hoxe con nós. Nos agora brindamos con Martín Codas polas boas locomotoras como esta, pero para todos os que están na casa. Nos volvemos a semana que ven, volvemos cunha chea de contidos que de seguro lles van a encantar. Faremos un percorrido polas festas da Peregrina e coñeceremos máis a fondo o buque Juan Sebastián Elcano. Para todos aqueles que se acheguen a Pontevedra, recordarlles que vai haber unha chea de actividades para todos os públicos durante toda esta semana. E que nos, se nos queren levar no peto onde queira que estean, xa temos
temos redes sociais. Poden encontrarnos en facebook.com/programa Verán Verán. Repito, facebook.com/programa Verán Verán. Esperámolos en 7 días. Veica a semana que ven. Todos me dicen el negro llorona, negro pero cariñoso. Todos me dicen el negro llorona, negro pero cariñoso. Yo soy como el chile verde llorona, picante pero sabroso. Yo soy como el chile verde llorona, picante pero sabroso. Salías del templo un día llorona, cuando al pasar yo te vi. Salías del templo un día llorona, cuando al pasar yo te vi. Qué hermoso huipil llevabas llorona, que la Virgen te creí. Qué hermoso huipil llevabas llorona, que la Virgen te creía. Ay, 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 de mi llorona, llorona, llévame al río. Ay, de mi llorona, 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 llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Dicen que no tengo duelo, porque no me ven llorar. Dicen que no tengo duelo, llorona, porque no me ven llorar. Hay muertos que no hacen ruido, llorona, y es más grande su penar. Hay muertos que no hacen ruido, llorona, y es más grande su penar. Ay, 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 de mi llorona, llorona de azul celeste. Ay, de mi llorona, llorona de azul celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte, no. De la mar vino una carta, llorona, que me mandó la sirena. De la mar vino una carta, llorona, que me mandó la sirena. Y en la carta decía, llorona, quien tiene amor tiene pena. Y en la carta decía, llorona, quien tiene amor tiene pena. Ay, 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 de mi llorona, llorona, tú
Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.